Vicente Risco e a coordinadora do proxecto Son das Flores. Antes de nada, pois agradecer á Asociación Cultural Nartilius que nos teña convidada a pasar esta tarde aquí de festa con todos vos e a amosarvos tamén pois o traballo que estamos facendo con este proxecto, o proxecto Son das Flores no noso cole. Antes comentábamos que se éramos todos do cole ou éramos do barrio. Aquí temos alumnos, a maioría deles son do cole Vicente Risco, aínda que tamén hai nenos e nenas de institutos que empezaron no cole, pero foron xa medrando e pasaron ao instituto, pero non queren desprenderse deste proxecto. O coro que temos aquí, hoxe, levamos moi pouquiño tempo, creouse hai uns meses a principio deste curso e creouse como unha actividade máis dentro do proxecto Son das Flores. Contarvos, algúns de vos a coñecedes o proxecto, se non vou contar moi brevemente. O proxecto Son das Flores nace, hai 2 cursos académicos, este é o noso terceiro curso, no colexio, no CEI Vicente Risco, que é un colexio público do barrio das Flores, por eso nos chamamos o Son das Flores. É un barrio de Teis e nace como un proxecto que vai máis alá do musical. É un proxecto social, un proxecto que trata de utilizar a música como unha ferramenta de transformación social e de desenvolvemento tamén persoal dos nenos e nenas que nen participan. Entón, así foi como se creou unha orquestra, hai no curso 21-22, unha orquestra na que participaban 40 nenos e nenas de idades entre 6 e 12 anos, en o que estaban representadas máis de 15 nacionalidades. Empezamos en instrumentos, non tiñamos instrumentos, entón empezamos ese primeiro curso con instrumentos de cartón, poñéndolle voz aos instrumentos, eles mesmos foron os que crearon os seus instrumentos e lle daban voz a esos instrumentos de cartón coas súas voces. Entón, como vedes, esta non era unha orquestra, o uso, non unha orquestra que a máis de tocar, cantaba. E entón, así foi como este terceiro curso decidimos ir un poquinho máis alá e crear unha actividade máis que fora coro, para que os nenos e nenas puderan desenvolver a súa técnica vocal. E este o coro, parte do coro, que hoxe nos faltan moitísimos nenos e nenas, vimos pouquiños, pero vamos a facelo super ben, vamos a facelo por os que non están tamén. Hoxe vamos aquí a facer simplemente 4 cancións. A nosa actuación será interpretar 4 cancións. 2 delas son moi especiales para nós, porque foron creadas para a nosa orquestra. Vamos a comenzar con a delas, unha canción que se chama Son das Flores, precisamente, a compuso o gran músico e compositor Ernesto Campos. En ela fala dos nosos nenos e nenas, por iso que se chama deste xeito. Remataremos tamén a nosa actuación con outra, tamén composta en este caso por outro músico, José Prieto, e esta outra chamase Xardín Cantareiro. Todo vai de xardíns, de flores e de música. Agardamos que vos guste moito, como nos encantan a nós, e que pasemos todos unha feliz tarde de domingo aquí. Veña, moitas grazas. Afastado
temos a voz dos nenos compartindo a súa canción, voz de vida e de esperanza e de ilusión. Que este canto sexa chamada para abrir os corazóns. Ven, anímate, sigue aquí con nós. Poderíamos ser millóns. Escoitemos a voz dos nenos compartindo a súa canción, voz de vida e de esperanza e de ilusión. Que este canto sexa chamada para abrir os corazóns. Ven, anímate, sigue aquí con nós. Poderíamos ser millóns. Buenas tardes, nome soy... Bueno, cámbiome ao gallego que non me daba conta que estábamos celebrando tamén o Día das Letras Gallegas por este concerto. Bueno, quería decir que eu non me sinto moi cómoda tendo que falar así en público. Realmente eu sempre estou no medio do coro de Teis, o que fala é Eladio. Nunca me toca. Son presidenta, pero son como presidenta na sombra, non me encargo de ningún acto público. Pero ahora, ao estar como directora dos nenos, pois algo me toca decir. Entonces, ahora vamos a interpretar o canon de frutas. Bueno, gustaríame realmente que si alguén se anima a participar, xa sexa cantando ou tocando palmas ou como sea, estaríamos encantados. Realmente as tres frutas que vamos manexar son facilísimas: mango, kiwi, bananas. Entonces, despois de mango, hacemos unha vuelta para enseñar como es. Vale. Mango, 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 mango. Mango, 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 mango. y ya lo tenemos. Non saben aguantar sorpresas. Despois ven o kiwi. Kiwi é moi fácil. Simplemente marcamos con dos dedos a ritmo. Vamos? Kiwi, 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 kiwi. Bueno, e por último, bananas. Non acompañamos nada con palmas, salvo o final. Ao final damos unha palma e berramos, non vamos berrar que somos moitos e igual tiramos abaixo a asociación. É simplemente un vale? Bananas. Bananas, bananas, bananas. Bananas, bananas, bananas. E xa o temos. Entonces, ahora que o saben, xa non hai excusa para non participar. É moi fácil, é moi repetitiva, porque son tres frutas. Entonces, se eu escoito alguén cantando, non me vou espantar. Ademais, aproveito para facer un inciso. Decímolo en moitos concertos de Vigo, de corales de Vigo. Eu, obviamente, non podo pedirlle a todos ustedes que si se animan a participar con nós, que veñan ao noso coro. Porque non poden asistir ao colegio cos nenos. Pero nesta asociación teñen un coro que seguro que están encantados de recibir xente con eles. Todas as corales queremos xente, queremos que veñan caras novas e poder compartir. Co cual, si se animan, falen co director ou con algún miembro da coral e anímense a cantar, porque neste pouquiño que fixemos con mango, kiwi, bananas, nesta tontería, hai moitísimo. A esa persona hai que fichar pouco. Neste pouquiño vi moitísimas sonrisas. Entón, poden sonrir moito máis se se animan a cantar con eles. A ver, que niño pode identificar ese móvil? Ah, é un móvil? Sí. É dun neno. Móvil que estaba fora. ¿De quién es? Es de Madrid.
Senegal. O politono del Senegal. Bueno, vamos a esperar porque si normalmente somos 24 e hoxe somos 17, se ahora de repente somos 16, xa isto non ten entrada. Para uno encuentra un móvil un día para. Mango, mango, mango.
Oh,